26 capítulos como estes que fixeron esta xente esta productora que dirixidos por Oscar Arias. Foi unha obra pioneira en Galicia, ese é o interés que eu creo que ten. Foi pioneiro porque foi a primeira que fixe animación en galego con medios galegos e en Galiza, porque aquí estaban publicando o Xabarín e todo eso na tele, pero eso estaba feito fora. Entón este Oscar Arias é un rapaz que é fillo dunha persoa moi coñecida que é Antón Arias Curto, que era o seu pai, sonaráos a todos. Ele estaba traballando fora en Euskadi, en Madrid, estuvo traballando nesto na animación varios anos, incluso participando en series moi coñecidas da televisión española. Ele decidiu un día vir traballar a Galiza, entón instituiu a animación galega, foi ele. Con este, pediume, os permisos necesarios. Eu son o guionista, pero vamos, sin realmente terme forrado con isto, porque os guionistas solen cobrar máis do que cobrei eu por isto, pero bueno. O caso é que eu son o presunto guionista e o meu guion consiste na viñeta. Colleron diversas viñetas e animaron así. O sea, todo o que estaba condensado na vida da viñeta fixeron unha película, en cada un deses 26 en total chiste. E foi a pioneira desta experiencia. Isto fixo hai moitos anos xa, isto é propiedade da televisión galega, que se quedaron con el, porque producía, non sei, como a que arranxa chegou Oscar Arias con eles, entón sacan algúns que deste de vez en cando na televisión galega, pois cando alguén chega ali a producir un magazine, digo, pois poñemos isto nos internet, de vez en cando atopome con sorpresa que alguén digo, oi, saliu outro, pero hoxe na televisión, o muñeco, o boneco. O caso é que gardo un tesouro moi importante disto, que esta primeira fase fixeron a 13 dibuixantes traballando durante 6 meses seguidos, cando as tecnoloxías da animación non estaban ainda desarrolladas e había que traballar como negros para facer unha animación, non? Entón hai 3 dibuixantes moi coñecidos, Xosé Tomás, o propio Oscar, estaban aí nos títulos de crédito, incluso teñen, para min é moi satisfactorio que ponen os seus currículums, esta xente toda participou na animación do Carrafoxo, a mí me gusta moito poñer isto. Pero destes